O presidente da FEGAMP, a Federación Galega de Municipios e Provincias, visitou as instalacións que o Grupo Correo Gallego ten no polígono da Costa Vella. Alfredo García puido facer un percorrido polo edificio no que traballan conxuntamente todos os departamentos do noso grupo de comunicación. Durante este encontro, tamén alcalde do Barco fixo referencia ao problema co novo sistema do IBE que afecta aos concellos e que estas administracións en Galicia perderán 45 millóns de euros provocado porque as liquidacións de decembro non se ingresarán efectivamente en caixa ata xaneiro. Cando fais unha operación deste tipo, sempre hai alguén que perde e alguén que gaña. Quen gaña? O Goberno Central, que vai a dispoñer probablemente de cara ás contas que envía a Bruselas, el sí diga que ten 3.000 millóns de euros que non nos entrega aos concellos. Por lo tanto, aí son ficticios, non ficticios, a realidade que os concellos e as comunidades autónomas non o vamos a recibir se non se arranxa. Lóxicamente, nos pusemos isto en coñecemento da FEN e, por lo tanto, se está traballando a nivel da FEN. Nos consta que vai haber unha segunda reunión prácticamente dentro de nada, neste mes ou no mes de outubro, e esperemos que se chegue a algún tipo de acordo. O presidente da FEGAMP tamén se referiu ao panorama que se presenta en Galicia coas eleccións municipais de maio do ano que ven. Con respecto ao seu partido, o PSOE, Alfredo García mostrouse confiado en obter mellores resultados que nos últimos comicios. Si baixamos a nivel do Partido Socialista, pois, dende logo, ilusionados. Eu creo que estamos nunhas condicións para obter millores resultados que fai 4 anos. Evidentemente, despois os veciños e as veciñas dirán o que teñan que decir, pero de entrada, nos nesta situación, cun novo secretario xeral, prácticamente que nestes momentos goza de unanimidade por parte de todo o partido, cun goberno de Pedro Sánchez en Madrid, pues, lógicamente, de unos, eso nos dá moita moral e nos dá gañas de seguir a traballar. Así de positivo estivo Alfredo García durante o seu percorrido polo edificio do Grupo Correo Gallego, do que se levou moi boa impresión. De feito, dixo era unha visita que tiña pendente e que desexaba facer dende hai tempo.